Un de cada 4 mozos en España pensa que a violencia de xénero está mal, pero é inevitable. Un de cada 6 mozos cree que a violencia, se é de baixa intensidade, non é ningún problema para ter unha relación de parella. Un de cada 5 mozos cree que a violencia de xénero é un invento ideolóxico inexistente. No que vai de ano, 37 mulleres foron asasinadas polas súas parellas ou exparellas en España. A violencia de xénero deixou orfos 21 menores. Algúns deles presenciaron os crimes. Dende que se comenzaron a facer rexistros no ano 2003, no noso país morreron vítimas da violencia machista un total de 1.118 mulleres. Pero o maltrato comeza moito antes. Cando che controla todo o que fas. Cando lle revisa o móvil. Cando a insultas ou a humillas. Cando che proíbe ver as túas amigas e a túa familia. Cando che di con quen podes falar, onde podes ir e como tes que vestir. Cando faz que sinta medo. Cando te forza a ter relacións sexuais. Cando che di que non vales nada. Cando che di que se o deixas che vai a facer dano. En serio crees que iso é normal? Que é inevitable? Eu non. Cambia o trato. Racha coa violencia de xénero.